Bienvenidos de nuevo a Galegas na Ciencia, esta serie de vídeos curtos nos que repasamos a historia de científicas pioneiras na Galiza, tamando o libro Galegas na Ciencia, de Isabel Blanco, ilustrado por María Lapido para Editorial Belagua. Hoxe, Antonia Ferrín Moreiras. Comezamos. Estamos na primavera de 1914 e nace a nosa protagonista, Antonia Ferrín Moreiras, que anos despois se convertiría en nada máis e nada menos que a primeira astrónoma galega. Antonia foi dende pequena unha rapaza moi inteligente, tanto que tras empezar a escola con 7 anos, aos 9 xa estaba preparada para cursar o bacharelato. Con só 16 anos xa comezou a carreira de química, que remataría en 4 anos. Pero non só iso, senón que ao mesmo tempo acadou o título de maestra nacional, comezou a estudar farmacia e impartiu clases no Instituto Xelmírez de Compostela. Todo isto en tan só 5 anos. Mais a vida de Antonia mudaría para sempre cando coñece o campo da astronomía da man do profesor Xosé María Aller, ou Aller. Ou ayer. Xuntos van traballar durante máis de 20 anos, que serán cando Antonia pase a ser a primeira astrónoma galega e a primeira muller en España en presentar unha tese doutoral no campo da astronomía. Os seus traballos que realizou no Observatorio de Santiago sobre a ocultación das estrelas pola Lúa e das medicións de estrelas dobres serán publicadas pola revista Urania. Como se todo isto non fose suficiente, Antonia aínda consegue unha carreira máis. En 1950 gradúase en matemáticas e con isto suma un total de 4 carreiras. A pesar do seu talento, compromiso e esforzo, Antonia non viu isto recompensado, pois toda a súa vida sufriu moita discriminación polo feito de ser muller. Por exemplo, cando o profesor Aller, o seu mentor, se xubila, queda vacante unha praza nesa cátedra e ela preséntase, tendo méritos suficientes, pois queda excluída sen motivo e declárase a cátedra deserta. Ademais, co estaleo da Guerra Civil abriuselle un expediente por ter ideas subversivas, o cal a incapacitou para exercer a docencia. Pero Antonia non queda nada conforme con isto e consigue que a súa causa sexa revisada para poder volver a dar clase.